E despois aí acollemos a diversidade, que non é nada novo, non? Porque hoxe fálase a rapazada, cando se fala, por exemplo, de familias diversas, ao mellor a rapazada había que contarlle que se algo tivo Galicia foron familias diversas por causa da emigración. E a familia en Galicia, maiormente ou nunha porcentaxe moi alta, non foi unha nai e un pai e as crianzas. A familia en Galicia moitas veces foi o vinculeiro que quedaba na casa. Aquí poderíamos falar de xénero e falar de como aquela muller que casaba co vinculeiro e cargaba, non? Coa briga de coidar dos sogros, por exemplo. Poderíamos falar de xénero meténdonos aí e dentro do noso contexto. A familia en Galicia foi diversa cando moitas veces os avós exerceron de pais porque varios fillos emigraban, e isto foi outro día, non? Emigraban e mandaban eses cartos e ian facendo aquí unhas casas. A familia foi diversa cando eran tíos, daqueles irmáns, e ademais había eu creo que un sentimento de familia moi amplo. Aqueles irmáns que quedaban estaban criando sobriños, non? Os curmáns en Galicia, por causa da emigración, moitas veces eran moito máis que curmáns, eran irmáns, non? A familia foi diversa maiormente en Galicia,